explorar con aqueles que se esforzaron en percorrer o mar, prestos pra acción sen vacilación a cruzar o Ecuador, demostrando seu valor, cabaleiros do honor, sen retroceder, sen desfalecer, imos explorar. Nin no inferno dun mar de inverno nos poderá parar. Se hai un fin común baixo ceo azul, non Era unha vez os exploradores. sen pensar xamais fuxir, superando calquera mar. Imos explorar a inquietude, a outra latitude, non deixa de empuxar. Sempre o corazón cheo de ilusión, cando aumenta o furacán, sortealo con afán. A aventura é un deber, e ao final poder os primeiros ser. Imos explorar, imos outra vez, queremos saber o que hai máis alá. Bravo loitador, o explorador, sempre dando un paso máis, sen abandonar xamais, e loitando polos demais. Humboldt. Humboldt. A ver se paras quieto. Humboldt. Pero que é Humboldt? Un nome de mono? Humboldt foi un grandísimo explorador. Descubriu os pingüíns de Humboldt, pero tamén moitas outras cousas. A corrente de Humboldt, por exemplo, o pico Humboldt, que está en Venezuela, diversos puntos dos Estados Unidos, o glacial Humboldt en Groenlandia, o monte Humboldt en Nova Caledonia, a baía Humboldt en Nova Guinea. E tamén a pulga de Humboldt. E Humboldt foi máis ca un explorador, foi ecoloxista. Soubo observar a armonía das forzas da natureza. Foi un humanista que loitou pola liberdade dos homes. A pulga de Humboldt está agora no teu lombo. Acabouse a pulga. A ver, podo continuar? Sí, mestre, continúe. Hai tanto que contar sobre el que non sei por onde empezar. A ver, sí, por París no 1798. Desculpe, señor, ía un pouco distraído. Foi culpa miña, señor, pídolle perdón. Non tal. Permítame que me presente. Alexander von Humboldt, son de Berlín. E me bon plan, son de La Rochelle. É botánico. Médico, pero interésanme moitas plantas. Vostede debe ser astrónomo. Non exactamente. Atraeme un pouco case todo. É a natureza. A natureza. Espere, voulle axudar. Podíamos traballar xuntos. Participar nunha expedición? Sí. Quedan moitas cousas por descubrir. Plantas. As leis da natureza, os homes... A súa majestade Carlos IV, rei de España. O barón Alexander von Humboldt, de Berlín, científico e filósofo, e o señor Aimé Bonpland, botánico francés. Así que desexan explorar as nosas colonias de América. Pero por qué? Pola ciencia, señor. Nesas rexións abundan as plantas, os animais descoñecidos, povos moi diferentes. Só hai un estudo que realizou un francés, o señor de la Condamine. Pero é que unha expedición así é moi cara, e tal como están as nosas finanzas. Majestade, o barón von Humboldt está disposto a sufragar todos os gastos e a proporcionarnos de forma gratuita espécimes para os nosos museos. Nese caso, saia cando queira, estimado barón. Darei orde a todos os meus capitáns, gobernadores, prefectos e demais para que lles faciliten a súa misión. Pero teñan coidado, esas rexións son perigosas. Está na flor da xuventude, forte como un buxo, miren que dentes.
É unha vergonza, M. Eses homes teñen dereito á liberdade. Estou seguro de que América do Sur non a tardar en seguir o exemplo de América do Norte e Europa e que haberá unha revolución. Parececho, aquí teñen o poder os españois e teñen o ben agarrado. Sí. Teñen razón, señores. Chegará o día no que seremos todos libres. Ti falas español? Sí, señor, e varias linguas nativas. Coñezo ben a rexión e sei manexar unha piragua. Gustaríache traballar para nós e acompañarnos? Sí, con moito gusto. Pero a onde queren ir? Cara ao sur, remontar o Orinoco, pode que o Amazonas. Veñan, mellor falamos noutro sitio. Primeiro teremos que atravesar as chairas a cabalo e despois encontrar unha piragua. E ti como te chamas? Chámome Carlos. Podemos a ir pola mañá. Coidado, pode ser velenoso. É a árbore do leite, é moi bo. Non irás beber iso. Se os indios o poden beber, seguro que eu tamén. Excelente. Teña coidado, señor. Ese animal é moi perigoso. Lanza un raio que pode matar un cabalo. É verdade. Iso é ridículo, Carlos. Un cabalo. Sí, vino cos meus propios ollos. É absolutamente necesario examinalo. Espere, teño unha idea. Hola, amigos. Ide buscar unhas polas. É extraordinario, é corrente eléctrica. Mira, o cabalo está totalmente paralizado. Ves este órgano? É un xerador de electricidade diminuto. Esa é a arma mortal deste peixe. Aves vermellas descoñecidas. Vou por unha. ¡Socorro! Petaca molina, pataca. Este río non é perigoso. É a nos levar ao Orinoco. Chegaremos dentro duns días. Estas árbores son gigantescas, é incrible. Miren, aí está o Orinoco. Benvidos, benvidos. Ola, son o Padre Cea. Buscades un canal que una o Orinoco co Río Negro e que leve ao Amazonas. De la Condamín, un explorador francés, dixo que existía. Un dos nosos irmáns navegou polo Orinoco e afirma que non hai tal canal. Xo veremos. Con esa balsiña non ides chegar moi lonxe. Faivos falta unha embarcación máis grande e sólida, e carrexadores. Se o desexades, acompáñovos con moito gusto. Pero antes, vide descansar a misión. Isto é para intercambiar cos indios. Son follas de tabaco e bocois de licor. Aquí está. ¡Que mareo! ¡Vou caer! ¡Oh!
Señor, ten piedade. É aquí, agora a pé. Penso que cazou algo, vou ver. Cuidado, señor. Ti espera aquí. Vou no levar eu á piragua. Pirañas, son peixes que o comen todo, tiveche sorte. Un caimán magnífico. Mide máis de 3 metros. Pode que esteamos no canal de la Casiquié, do que falou de la Condamín. Ao final a canoa vai parecer a Arca de Noé. Oiu, padre, os indios regaláronnos este tucano amestrado. Mire. Ti viches? Os tucanos fixéronse moi devotos, non é, padre? Teño unha dor de cabeza insoportable, non podo máis. É malaria. Algúns deses mosquitos deberonche transmitir a enfermidade. Temos que volver á angostura para curarte. Axiña, trae a quinina. Bebe. Tranquilo, é quinina. É necesario que a tomes. Como está Bonplan? Está mal, moi mal. Señor, o seu amigo... O meu amigo... Sí, señor, xa non se move. Vou. Bonplan. A pupila contraese e o corazón bate. Trae máis quinina. A se poñer ben.
Que tal, amigo? Estás mellor? Temíamos que nos abandonases, sabías? Sí, xa estou mellor, padre. Quería... Unha pouca quinina. Non, non. Un peite, por favor. Carlos. Chamoume, señor. Sí, barbéame. Aquí ven. Non virá rezar, fillo. Sí, claro, padre, pero é que estou buscando alguén. Alguén? Marchou para a súa aldea. Está cara ao río. Grazas, padre. Escoite, señor, volveu para a súa casa. É que a amo, non o entendes? Non podería vivir sen ela. Pero... Oh, é increíble, unha especie descoñecida. Un cogomelo xigante, mira. Oh, un macrolepidóptero dunha especie descoñecida. Oh, un coleóptero. Parece que é un batracio con puntos múltiples. Nunca vira tal cousa. Dime, Carlos, pensas que vai volver? Seguro, señor. Vai volver coas mans cheas de descubrimentos. Mira, Alexander, mira que volvoreta e que ra. Son extraordinarias. Bravo, M. Encontraches todo o que necesitabas. Podedes ir en paz, fillos. Merecedes un descanso. 2000 kilómetros por este país descoñecido. A partir de agora vai no ser menos. Non creo que bote de menos os crocodilos, as boas, os vampiros, nin os tigres, desde logo. Bo cargamento, 60 negros cunha saúde excelente. Só morreron 12 polo camiño. Isto é unha vergonza. Eses homes teñen dereito a ser libres como a calquera outro. Pero que... Ese quen pensa que é? Aquí non se podería vivir sen escravos. Despois de todo, non son persoas. Sí, ben sei que a escravitude é injusta, pero dime, que podemos facer ti e eu sós? Non o sei. Mellor marchamos daqui. Iremos a Cartaxena ou a Bogotá. Desde ali podemos explorar os Andes. Os Andes? Os Andes. Os Andes. A cadea montañosa máis longa do mundo. 7.000 kilómetros de longitude con picos de 6.000 metros, con neves perpetuas, con volcáns en erupción. Saíron de Quito, a antiga capital dos Incas, situada a 2.500 metros de altura, e comezaron a explorar os Andes. A ver, non temas. Os cóndores non atacan os homes nin os animais vivos. Son preeiros. Bah, non te poñas así. Son os que o limpan todo. O Chimborazo ten 6.300 metros. Ninguén chegou ao cumio. É normal, hai que estar tolo para subir. Iniciaremos o ascenso mañá. Ti estás seguro? Nós non imos máis aló. Pero necesitamos vos. A montaña é sagrada, témolo prohibido. Iso é todo. Acompaño vos eu. Eu tamén. Pois adiante.
Estamos a 5.800 metros. Hai que seguir. Oh. Ai, non te movas. Cuidado. Veña, arriba. Ya, menos mal. Ninguén chegou nunca ata aquí. Pero, que vos pasa? No, Debe ser pola presión. A falta de oxígeno. Non debemos seguir subindo. Hai que parar. Xa case chegamos, hai que seguir. Sí, pero temos que parar un pouco para facernos. Case estamos no cumio. Oh. É unha mágoa. Estamos a uns centos de metros do cumio. Ninguén chegou ata aquí. Sí. Sí, pero debemos baixar. Alí foi onde o emperador Atahualpa lle ofreceu a Pizarro o Conquistador darlle unha sala chea de ouro ata a altura dun home a cambio de conseguir a súa liberdade. É o xefe a guiar o seu povo contra nós. Témolo que impedir. Está ben. Por fin chegamos ao Océano Pacífico. Que curioso, case non hai árbores. E tampouco hai moita vexetación. Por qué? A auga está fría, moi fría. Veña, saímos, empuxa. Por aquí pasa unha corrente fría, por iso non chove e todo é desértico. Non entendo por qué. Porque a auga fría arrefría o aire que ten sobre ela. Ese aire vai cara á costa. E alí, como a terra quenta o sol, quentas o aire que absorba a humidade e convértese en néboa. É que? Pois que ata que non traspasa os cumios dos Andes, alí ao leste, a néboa non arrefría para transformarse en chuvia. Washington, capital dos Estados Unidos de América, que acaban de lograr a independencia. O señor Thomas Jefferson, presidente dos Estados Unidos de América. Barón von Humboldt, é un placer recibilo. Oín falar moito de vostede das súas exploracións, dos seus traballos e tamén do seu, señor Bonpland. América do Sur está preparada para ser libre. Será democrática como o seu país. Pero igual que o seu país tamén ten un problema que solucionar. Un problema? Un problema grave, señor presidente, a esclavitude. Non poden pretender ser demócratas e manter a esclavitude únicamente porque teñen a pel negra. Señor Humboldt, o pobo de Berlín sublévase contra a injustiza. Oense disparos nas rúas. Sí, Karl, aínda hai homes dispostos a morrer pola liberdade. Xa vou... Aos 90 anos, Humboldt acabou o último volume da súa obra, Cosmos. Nela, intentou explicar que o mundo é un todo, que o vento e a chuvia proceden dese todo. Humanista, liberal, precursor da etnoloxía, da antropoloxía, Humboldt deixounos despois de realizar un traballo de xigantes. Imos explorar, imos outra vez, queremos saber o que hai máis alá. Bravo loitador, o explorador.